Opa, xentiña da boa! Xa me tardaba a veros. Máis de 24 horas levamos o inverno. Bueno, ensalada de falsos espaguetes con vinagreta. E hoxe estou vago. Xa vinagreta. Mira que custa pouco, facela. Bueno, pero hai cousas. Ademais, sabedes que? Cando un produto faise en Galicia, cunha persoa galega, pero tamén galega aquí da terra, bueno, galega é o de menos, que da terra, da nosa, eso hai que sacalo para arriba. E si houve un paxariño co Rafa anda por aí explorando novas salsas. Sí. Mirade, doado, moi doado. Vai a ser unha ensalada destas mornas, non frías de todo, en donde te poden sustituir desde un xantar hasta unha cea. É moi doado de facer e, ademais, o que podemos, digamos que estamos sustituindo un pouquiño todo ese aporte calórico, non? Que temos sin renunciar ao noso produto. O primeiro que vamos a facer é coller unhas peitugas. Neste caso, eu collín peituga de polo. Pode ser peituga de pavo, pode ser porco, porque, por exemplo, unha carne branca, sabedes, é o que máis absorbe a soia ou aceite de sésamo. Non tiña aceite de sésamo, tiña intencionado, pero é aceite de oliva. Vai quedar exactamente igual. Pero se tedes un pouquiño de aceite de sésamo, lle botades. É un chisco máis aí para lograr un sabor un pouquiño diferente, pero que nos vai resultar moi agradable. Unha cullerada de azucre. Temos aquí o xenxibre e un par de allos. Con isto, imos deixalo dun día para outro nunha bolsiña. O imos a facer despois. Seguimos. Nunha tixola, imos a coller 2 dentes de allo e con isto imos a facer uns espaguetes, que non é a primeira vez que fixemos, de facer espaguetes. Ca cabaciña non, pero coas cenorias sí. Ben, con isto, máis con 2 dentes de allo, salteamos un pouquinho, metemos despois unhos tomates que podemos saltealos tamén na tixola ou metelos en cru. O salteado dos tomates cereixa na tixola que non fagades moito, porque se non facemos a salsa, queremos que o tomate este enteiro. Imos comentando. E despois, ao final tamén de todo, o que imos a facer é meterlle un pouquiño de queixo e unhas sementes. E a vinagreta, a salsa, que andará nunha discoteca este home facendo salsa, non? Chamamos por el. Rafiña, onde andas? Non te digo eu, aí está. Oído en Muxía, chef, por suposto que sí. Se queres vinagreta, eu vouche levar a millor vinagreta, que para iso son os reporteiros recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Pero unha cousa, a vinagreta non é unha cousa que deberías facer ti como cociñeiro, digo, Sí, debería. Non, sin problema, eu levoche a vinagreta, por suposto. Isto non abanea. Isto... Bueno, igual. It's got to be perfect. It's got to be worth it, yeah. Too many people take second best, but I won't take anything less. It's got to be, yeah, perfect. Eu antes dixen oído en Muxía, pero oído en cociña, porque estamos tamén cunha chef, cunha cociñeira, que tal Mariluz? Aquí estamos. Que rexenta, cociña aquí na Adeloló, en Muxía, e é que o noso chef, Xoanqui, encaprichouse porque di que aquí facedes unha vinagreta de categoría. Bueno. Pero a min o que me mosquea é que el, sendo cociñeiro, que non faga vinagreta. Por que quere a vosa, a túa? Bueno, porque a nosa xa está feita, xa está embotada, e non ten máis que poñela donde queiran vendela, e o tempo xa o ten feito. Mariluz, que leva esta vinagreta? Pois leva a zanahoria, leva a cebola, leva o aceite, todo a fuego lento, que é o do que se trata, porque a cociña é o que necesita, fuego lento. Sí. Ti a cociña non a podes apurar. Dunha vez que apuras, a comida non... Nada de presas, entón. Nada de presas, nunca. Entonces, quen millor vai a saber será o cociñeiro que che está pedindo a salsa.
El sabe, por iso me mandou aquí. Mariluz, dime unha receita das que fas ti ou unha recomendación para como comer esta vinagreta. A ver, Xoanqui, supoño que xa saberá o que vai a facer coa vinagreta. Oxe, creo que sí. Creo que sí. Entonces, o único que che podo dicir é que a vinagreta esta vale para todo, que o cliente usa para poñer as pastas, para os mesillóns, para uns berberechos, para unhas almejas, para poñer en tostas, o sea, o cliente é o que vai a buscar, cando aproba, a forma de comer a vinagreta. Abrir e servir. Abrir e servir. Xoanqui, vale che ou non? Claro que vale, trae para Sí, non? E queres algunha máis, non? Hai unha zaragallada Sí, esa sei aí. que sí. Tranquilo que xa mandamos. Non xa tiro porque igual non a colles. Parte o bote. Disfruta dela e a ver que receita fas o nivel. Graciñas, Mariluz. Nada, aquí estamos. A ver que fai, A ver. Graciñas a vos. Estou cheirando xa. Sabedes? Isto... Jolín. Isto, para unha ensalada morna é... Co punto de sal e todo. Perfecto. Comezamos polo norte, ou polo sur. Por algún lado temos que comezar. Mirade. O truquiño dunha bolsa. Metemos as peitugas. Na bolsa, aí. Un chisquiño de aceite. Un chisquiño de aceite. Aí vai. Un par de culleradas de salsa de soya. Máis ou menos. Un pouquiño de azucre. Non quero aí, asenta aí. Asenta o cu. Aí, vale, quieto. Un dente de allo moi picado. Un, dous, os que vexades. Eu creo que con un, neste caso, vai nos chegar un prato sufridor para o lixo. Un dentiño de allo moi picado e máis un anaquiño de xenxibre, tamén moi picado. Vale, bueno, moi picado. Tampouco fai falta en liscos, porque ao estar tanto tempo, eu tuve desde onte salín daqui a última hora e tal, metí na nevera e hoxe aí o temos. Vale, e agora un anaquiño de xenxibre, vale? O xenxibre xa sabedes, pelámolo, neste caso tamén, como non imos a comelo, podemos con coitelo. Pero despois o truco para levar menos chicha e tal, xa sabedes que é unha culleriña. Ese anequiño vai nos chegar, Que ben ule, é increíble. Pero os galegos acabaremos, plantando xenxibre, se non xo veredes. Bueno, de feito, en moitas casas xa os ten as macetas e por aí. Ben, igual, aí, pola mitade, asentamos a peza para non cortarnos, e vai. Que ben ule. E para dentro. Non teñades medo, É dicir, non vai coller ese sabor picante que ten o xenxibre en cru, ni moitísimo menos. Ben, e agora non lle vou botar sal, o sal vai ir no empratado. Aquí vai así. Unha bolsiña, aí. E imos a darlle unhas voltiñas, imos a mesturar todo isto. Isto. Vinde, porque isto vai para a neveira. Vou deixar aí o do lixo. Evidentemente non vou dicir un chisco dun ollo. E aparecer mañán aquí, non? Unha cousa que teña que ferver 40 minutos. Entón, sí, pero dun día para outro xa as teño aquí listas. Aí vai. Bueno, unha cousiña. Ben, sabedes que a mí me gusta, non? Andar en busca destas conachaditas, non? Isto chamase espirulizador. Non o lembredes, da igual, para sacar espaguetes. O aparello é ese para sacar espaguetes, punto. Xa vos entenden, nas ferreterías, nos puntos de venta, xa vos entenden. Cuidado, si queredes ir, que isto facemos a man. De feito, xa o fixemos a man. Pero, bueno, xa sabedes que me gusta ben con rallador, con moitas cousiñas. Fora! E veña, mirade, collemos
a cabaciña. Xa a teño lavada. Cortamos. Aquí, o bon que ten isto é que nos vai a salir como unha especie de espaguete. Non vou a facer a proba, o que vou cortar a man vai ser a cenoria, porque isto sí que preciso que sexa así, que sexa redondiño, non? Entonces non podo partir pola mitad isto. Collemos, cortamos a base, aquí buscamos o corazón, ensartamos aquí e xa comenzamos cargando así un pouquiño e por aí o temos. Bueno, vaime levar aquí ao mellor, estou vendo que 3 minutos, chiscamos un ollo, e rematamos despois. Veña, xa o teño feito, agora. Bueno, pois mirade, pois nin tan mal. Agora vos enseño, mira. Co aparelliño. Deixounos as sementes por un lado, para o lixo. Aquí. E aquí temos os falsos, o que chamamos falsos espaguetis, non? Que o vexo que, bueno, é solamente unha tira, como vedes, non sei se rompería por algún lado, pero que moi ben, queda moi ben. Desde logo a mí me parece moi atractivo. E aos cativos vos podo asegurar que tamén, por eso de meter a dar viña, non? Bueno, continuamos, compañeiros e compañeiras. O cu da cenoria, fora. E agora, ese aparello sí que é certo que sirve para iso, Xa vos lo dixo agora, porque intentei cunha cenoria, non queda ben. Aparte que lle quita o corazón a cenoria non ten que quitar ningún corazón. Por lo tanto, iso, para iso, sí, para isto, nada. Como facemos? Se temos isto, que tamén o temos nas cantidad de casas, isto tamén, por 2 pesos mercades. O que facemos é, sacamos de aquí. Vedes? Facemos así, buscamos o xeito de asentar a cenoria, en primeiro lugar, que non é este, que é este. E agora, eu vou ir sacando. Se sacamos moito daqui, despois queda, aquí a parte, queda parte moi alta e moi estreita, non queda ben. Entón, imos xirando, pouquiño a pouco. Vale, ainda queda aquí moita cenoria, non? Veña, seguimos por esta banda de aquí. Ben, que non tedes este aparello? Non pasa nada. Vou coller un cunco. Non pasa nada, cariga está ganada, mirade. Isto vai para aquí. Asentamos, así. Aí, ben asentadiño. E agora sí. Neste caso, sabedes, tanto os 2 ingredientes que leva como falsos espaguetes podemos comelos en cru, sen ningún problema. Polo tanto, a partir de aí empezan a traballar os tempos de cocción e a cantidade. Eu vos explico. Se botamos nunha tixola e o deixamos moito tempo, iso, sobre todo a cabaciña, o que vai a pasar é que vai botar auga. Vanse cocer. Aquí é moi importante botar pouca cantidad e cunha temperatura moi alta. É destas receitas, cando falo do corte, ollo, pois dependendo do corte, pódese facer dun xeito, de outro, adquire un sabor ou outro, pois son destas receitas donde... Que pasaría se vos poño a cabaciña soamente isto, pois prácticamente en aros, non hai. Probablemente a mellor non acaba de so prato, non? Porque chega a encher o padarín da que nos guste, a textura, a mordida, chega, entre comillas, como a cansar. En cambio, isto cambia o conto. É polo corte, nada máis que polo corte. Darlle importancia aos cortes. Vades ganar. Bueno, témolo, non? Témolo. Ben, isto, mesturamos con isto. Fora. Para dentro. Moi ben. Vale. Para aquí. Para aquí. Isto que tiña, que isto que o fixen con isto mesturo co aparelliño ese, mesturamos que vale igual. E no último momento é cando imos a pasalo pola sartén. Non o pasamos pola sartén e despois seguimos traballando porque eso comeza a abrandar e comeza a soltar a auga.
Entón, no momento que salteamos pola sartén e que o temos no lume, daí vai para o prato. E do prato para o comensal. Non pode esperar, vale? Son destas comidas que non poden esperar. Se fosen crudo, pois igual que unha ensalada. Unha ensalada, se aliñamos antes, con media hora de antelación, o vinagre que vai a facer? Ala vai a lechuga. A leituga acábase con ela. Entón, no ese momento, no último, no empratado, é cando vai. Seguimos, dente de allo. Aquí. Co lixo, ben. E agora precisamos 2 tixolas. Como cortamos este dentiño de allo? En anaquiños moi pequenos. Queremos saltear... Eu teño idea, xa sei que non é que cada un, pero eu teño idea ahora mesmo, cada un de que estou cociñando para os meus fillos. Entón, home, sí que é verdad que os meus fillos gusta o allo, non? Pero non quero que no medio dos espaguetes atopen isto, porque vai dicir, hai moitos nenos que, oye, de acordo, moi picadiño. Picamos moito e xa non aparece. Aí vai. Veña. Aí vai. Queredes aromatizar con outras cousas, con outras ervas, queredes meter un pouquiño de salsa de soia, un pouco, se me ocurre, por exemplo, de xenxibre. Vale, de acordo. Queredes meterlle algunha especia máis que lle poda pegar aquí? Ou algunha erviña máis, como pode ser como se llama, ourego ou alfábega? Tamén, de acordo. Por que non lle meto eu nada? Porque hai algo que vai engrandecer o sabor, que é a salsa que mercamos. Esa salsa vinagreta é o que nos vai dar todo o sabor que precisamos. A partir de aí, se queredes botarlle máis, vale. Que non é preciso, que non é necesario, tamén dixo que vale, Tamén así de claro. Isto sóbranos fora. Moi ben, e agora 2 tixolas. Vou deixar isto aquí nunha esquinilla. Así, así. E aquí pegamos un rapiño. Pim, pam. Fora. Tixoliñas. Esta para os espaguetes. E esta, o mellor os fago no mesmo. Xa miro a ver. Polo de pronto, imos aquí cos espaguetes. Non, nas dúas. Vou traballar cas dúas, sí. Porque así os fago as dúas ao mesmo tempo. Ben. Nas dúas, en unha, nos espaguetes, un chisco de aceite de oliva. Aí vai. Un pouquiño. Vai enseguida, Fora. Quentamos. Cinco, 6, vale, así. E aquí metemos 9, 8 tamén. Aquí non precisamos aceite de oliva. Por qué? Porque xa o temos aquí. Vale, sería un exceso de grasa. Lembrades que metimos a salsa de soia, o aceite de oliva e demais. Ben, con respecto a peituga, imos a marcala a prancha enteira, non imos partilo. Que pasa co polo? Non en terneira, non? Onde ten que chegar, con tal de que chega a 65 grados no medio da tenreira, pois xa se considera de que xa comeza a cocer e tal. Aquí é polo. A mí particularmente gústame de que este feitiño. Se lle metemos moita caña, desde un principio, o que vamos a facer é torrar toda a peituga por fora e por dentro. Entón aquí sí que temos que xogar. Para xogar non temos que facer outra cousa que pensar no tempo. Nada máis. Aí vai a precisar estar dándolle voltiñas e voltiñas, eu que sei, ao mellor 10 minutiños. Como moito, con 10 minutiños debería estar feita. Polo tanto, que facemos? Baixar un poquinho e xogar cas temperaturas. Nun principio, para marcar, para non cocelas, imos meterlle caña, e despois imos ir baixando o lume e ir dándolle voltas. E aí vaise facendo. Sal. Nada. Por qué? O que fai a sal é saca os xugos para fora. Entonces, no último intre, no empratado, imos coller a peituga, liscos, poñemos por riba da ensalada e depois aí sí que lle botamos unhas areiñas de sal gorda. Vale? Vedes por onde vou? Ben, pois veña. Témolo. Aí. O arrecendo destas peitugas é brutal. Comentaba ya antes a compañeira Esther que eu estas peitugas con exactamente este mesmo maceramento
fago moito, sobre todo no brao, para facer os bocatas dos rapaces para levar á praia ou ao campo e tal. Entón, fago así, as corto en 3 trozos, así ao longo, e vai en fariña, ovo e pan relado. Claro, faz así uns fiques que flipas, con un saborazo por dentro que está espectacular. Quentes, riquísimas, frías. É dicir, de facelas pola mañá e comelas pola tarde na praia. Buah, con un bocata, con un pouquiño de ayonesa por riba. Buah. Truquiños. Vivan os polos! Vai. 2 garfos. Dúa prolongación dos meus fingers. Moi ben, aí está, aí, dándolle. Mira, temos que dar a volta xa. O tiña no 9, acabo de baixar o 5. Teño que baixar o 5. Si sigo no 9, eso acaba queimado. Aí, deixamos. 6. Como demos isto? Aí vai. Ben. E veña, o temos aquí preparadiño. E para dentro. Aí. Moi ben, cullar de pau, por onde andas? Aquí está. O xusto, o allo. Queremos asegurarnos, con isto, tapamos. O propio vapor tamén fai que a calor entre dentro da peituga e cociñese, vale? Eu creo que así temos unha velocidade controlada de cruceiro. A velocidade. Imos ver como queda por este lado. Ben, ben, imos darlle así unha volta e axudámonos das paredes da tixola para marcar por todos os lados, vale? Aí. Témolo. Eso é. 9. E para dentro. Vale. Fora. Vou a por outro cunco para retirar. Par de garfos. 9. Abrimos. Eso é. Ala vai, Xoanquiño, ala vai. Fixéchela xa, non? Como se... Que íamos facer? Son torpón, xa vos sei, no primeiro programa xa vos lo dixen, son torpón. Despois non dejades, que tiras todo por fora, non? Eu non son. É o torpón que levo dentro. Ai, canta tontería, digo, en fin. Ben. Ben. Non o vou facer moito máis, Aquí temos xa o allo está metido aquí dentro. Dentro, refírome que xa está distribuído por aquí dentro. É o sabor. E agora no último momento, que baixe ti para baixo, eso é. Eso é. Gústame. Ben. Doada, de cociñar. Outra cousa, se tedes a peituga xa cocida, ou outra carne, eu estou usando unha peituga por facer a receita desde un principio. Pero isto con sobras, fanse ben tamén, Disto non vou a facelo máis. Acabouse. Acabouse, para aquí. Reservo aquí solamente o tempo de rematar con esta peituga. Ai, crocantiño, que rico, que bo, que maravilla. Aí está. E agora atender... Hostia, apagouseme aquí o lume. Rematamos aquí. Ben. Para montar, seguimos por aquí.
Vou montar o prato. Sí, vou montar o prato. Estou pensando se nunha fonte, nun prato, nunha bandexa. Vou dar unha voltiña. Vou ir hasta aquí detrás. Mirade, vou non montar nunha fonte potente. Inda que sexa para unha soa persona, dame igual. Vai a ir nunha fonte potente. Onde teño? Aquí. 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 Vale, no último, lei de Murphy. E que fai nada fixen onte unha limpeza xeral de gaixas, entón hubo distribución. Cal vos gusta máis? A ver... Este gustame moito, é moi chulo. Imos. Este gustame moito. Aí vai. Para adentro. Esto, por favor, aproveitadeo todo, O recendo é increíble, moi bo. Fora. Ben. E ben. Moi ben. Isto sigue aquí traballando. O número 6. Moi ben. Ai. Vamos facer un pouquiño máis por este carón. Ben. Ai, quedas aí, marcadeo ben por todos os lados, pouco a pouco, xa non é cuestión de que colla a tona, non? Esta tona tan apetecible, sino que é evidente que si a calor está aquí abaixo, o contacto que está directamente con el comeza a subir a calor. Por iso é interesante darlle todas estas voltas, axudarnos das paredes da tixola ou do cazo, dun cazo, para facelo e listo. Vamos botarlle un chisquiño máis, de aceite de oliva, vale? Así. Seguimos. Tomates cereixa. Tomates dos outros, tamén vale. Pero estes non me digades que... quedan chuliños. Ben. Nada de sal, Por lo de agora, vale? Como vedes? Porque a mí empeza xa a facerme a boquiña auga, Cheja, veña. Vai así, este verbello. Ti que quería escapar, fora, veña, para dentro. Fora, para aquí. Eso é. Agora. Un ollo sempre aquí, na tixola. Uá, neno, que rico! Que rico o alume que desprende do macerado, sabedes? Que bon. Ben. A cebola, branca, vermella, a que teñades na casa. Se é moi forte, porque estamos falando de nenos e demais, eu o que fago, unha vez que a teño cortada en xuliana ou moi finiña, o que fago é metela nun colador debaixo da villa, con auga fría, e alabo un pouquiño, entón quitamos toda esa acidez. Que pasa? Tamén dis, home, tamén lle quitas as propiedades a cebola. Sí, pero se hai nenos, se hai xente que non, gañamos en aceptación de textura. Comprendedes? É dicir, os nenos van a acostumbrarse a esa textura. E pouco a pouco, vamos cada vez lavando menos, a que non lavemos nada e digo, que rica esta cebola. Eu penso que iso é o xeito. Ou polo menos, a mí funcionou. Rapaces, rapazas, vémonos na esquinilla da mesa. O único que me queda facer é retirar isto para un prato. Deixar repousar a peituga 5 minutiños. Importante, porque asentan os xugos. E a partir de aí, cortamos, metemos ya sal e fora. Vémonos aí, na esquinilla da mesa. Agora, compañeiros. Maceramos 8 horas as peitugas co xenxibre, o allo, o aceite, a soia e o azucre moreno. Cortamos a cabaciña e a cenoria en forma de espaguetis e o allo moi picadiño. Salteamos nunha tixola cun chisco de aceite de oliva. Noutra tixola marcamos a lume medio as peitugas de polo e picamos os tomates cereixa e a cebola. Empratamos co fondo de espaguetes, os tomates, a cebola, a vinagreta, as sementes, o queixo rolado, a peituga, o sal e listo para comer. A vinagreta. Esparcimos así un pouquiño. Bueno, sobre todo aquí nos interesa todo este aceitiño co vinagre, ca sal. Está medio morno aínda. Non me digades que iso non é un xantar,
A ver, os que precisades o chuletón diario. Non me digades que, a ver, sen máis, vou botar todo. Sí, vou botar todo, está moi boa. Moi boa. Non é unha exageración, non é desproporcional. Falamos da proporcionalidade, non sabes? Pero que isto, colles unha destas así, e metes directamente na boca e queda perfecta. Veña, vai, non te enrolles máis. Mirade, unhas sementes, sempre, ou uns froitos secos. Tamén lle quedan moi ben. Ben, agora, podemos botar o queixo relado abaixo ou enriba. Eu vou poñer debaixo. Quero que arriba de todo me quede esa peituga. Vamos a facerlle a base, a peituga. Así, e así, a camiña. Vedes? Listo, fora. E agora, imos por aquí, mirade. Collemos esta peituguiña, quieto, bacallao, quieto. Aí vai. E mirade, e ponemos aquí. Esto non deixedes aí, por favor, non me deixedes aí. Ben, e por último, o sal da vida. A sal da vida, aí vai. Ben. Teño que contalo. É que teño detrás de vos a un tipo dicéndome, fai así. Vémonos outro día. Un biquiño, unha aperta. E ata mañán, amigos e amigas. Eu vou liscar aquí un pouco, sabes? Vai te liscar. Vémonos. Moi bon.